Quero ser millonario. Millonario de domingo, normalmente por semana. Millonario de domingo. Traerme o domingo a hora que me dé a gana, acercarme hasta o atrio da iglesia, á salida da misa. Cando xa acabou todo. Así como a quen ten algo máis importante que facer. Como a quen di, no, estuven aí con os negocios, non cuiden mirante, señor cura. Dispénseme usted. En pagar a ula, non teña problema. E despois da misa, acercarme ali hasta a taberna e invitar ali aos parroquianos. Coño, José, estás tomando aí algo, estás tomando aí uns ribeiros. Ponlle aí uns ribeiros aos rapaces. E a min ponme aí se tes un Rioja dese bon, ese que jardas pa ocasión. Puñes tamén uns berberichiños ali, e a min ponme aquí unhas nécoras. Home, señor veterinario, tómelle algo. E así ver discurrir. Despois pasar a tarde, tranquiliño, con unha limonada, servida con xeo. Que placer. Millonario de domingo. Por semana xa non vexo eu, por semana está máis ao gusto tal e como é, a taberna, chegar á taberna, que o, non pagas unha cerveza ou que? Cago en diola, canto hai que lle mandamos uns chafarotes. Por semana, así. Además, por semana faise moito o traxe xa parece que apreta, a chaqueta está ben pa un día está ben, pero pouco máis. O pantalón este xa non valdría, xa había que ter un de tarjal, e a min o tarjal parte que casi me dá urticaria. Pero para os domingos quero ser millonario para olvidarme de mis amigos, decía a canción.